E tamén volve, bueno, podíamos dicir aquedo, vuelve el hombre, pero no, volve o austero. O austero está na campaña da austeridade. Estos do Partido Popular, como sabedes, levan unha vida monacal. Monacal. Son, eu digo estes días, que don Alberto I el austero. Un exemplo para todos nós. E hoxe fala outra vez de coches. Que non vos sonará estes dos coches. En esencia ven a decir, claro, estes do bloque, bueno, se os votades, en realidad o do bloque o único que quere que subir en coche, estar nos cargos, subir un coche, cobrar salarios, en fin, este tipo de cousas. En coches, non? A mí o dos coches sempre me chamou a atención. Porque, mirade, eu son, e algún falaba con algún dos que estaban aquí antes, eu son dos que en algún momento da miña vida, hai ben anos, estaba, dende logo, loitando pola democracia deste país. Normalmente facíamos a pé e se había algún coche correndo detrás nosa era da policía. Pero nese mesmo momento, xente hoxe do Partido Popular xa estaba no coche oficial. E dende aquelas nin se baixou.